Desde a CIGA levamos anos denunciando cales son as causas da violencia e cales deben de ser as solucións para poñerlle fin. Este ano decidimos sacar esta campaña. Como vedes, non é unha campaña cómoda. Acusamos directamente ao Goberno da Xunta como responsável e como cómplice da violencia institucional exercida contra as mulleres. Tanto exercida polo presidente Alfonso Rueda como exercida por todos os cargos que durante meses apoyaron a Villares, o exconselleiro imputado por unha agresión sexual. Para a CIGA non importan as leis se estas non se executan. A Xunta, que hoxe saca a súa campaña institucional, é unha campaña co que estamos 100% de acordo no seu contido, pero non na execución dela. Por qué? Porque recortan en orzamentos destinados ás vítimas de violencia de xénero por un 6,4%. Xusto cando máis denuncias hai, porque lembremos, e estos son datos do Poder Judicial, que prácticamente se denuncia cada hora. Este aumento da situación de violencia o que demostra realmente a pouca importancia que por parte do Goberno da Xunta se dá á loita contra a violencia de xénero e as políticas de igualdade. Que, por certo, lembramos que veñen recortando ano tras ano hasta prácticamente sacalas incluso do propio organigrama da Xunta de Galiza. Pois ben, non imos ficar caladas contra quen ten a responsabilidade de protexer as mulleres e de castigar a violencia, e que no canto de facelo se pon do lado do agresor. Este é a aperta da vergoña. Desta volta, cambiou o conto, porque se utilizamos unha metáfora, poderíamos decir que a carapuchiña vermella vai ser a que coa axuda da súa avoa dependente, castiga o lobo e a seu cómplice cazador. Mais nós imos alzar a voz e darlle a quen é a protagonista, que son as mulleres. Protagonistas desta violencia institucional en forma de agresións, de acoso, de violencia, pero tamén as precarizadas e as empobrecidas por mor de decisións políticas do Partido Popular no Goberno da Xunta de Galiza. E xa que o PP non quere recibir as traballadoras, non quere sentarse a negociar a prol dos seus dereitos, farémonos escoitar no encontro de delegadas que terá lugar o 25 de novembro en Compostela e na movilización posterior onde imos utilizar esta foto como a foto da vergoña, porque retroceder en dereitos incrementa a violencia.